tú non ves, Gaelciño, que yo explicabas tú moito mellor a xente. Eu teño medo que me falle a retentiva, filliño. Ai, Dios mío, mirade como me puxo aquí o rapaz, este millennial, pero claro, hai que conectar con eles, porque senón podense nos perder. Ai, Dios mío, que dis logo, que lle conte eu a esta xente? Bueno, é que dime, muller, que eu que vos explico mellor o que é o tempo e as idades, porque claro, xa o ve todas as fases en min. Xa estou eu metida na telaraña do tempo. Non, o rapaz é listo, enchenos medio druida. Ai, Dios mío, non sei se non será o nome que lle puxemos, que todo o que é ancestral e todo o que lle cheira a celtas. O rapaciño está como apaixoado e enamorado de todas esas tradicións. Sale-nos listísimo, como un sabio de tribu, chico. Pero claro, dixo, a mellor falla máis retentiva. Dixo, non a boa, explícalle o que ti és unha crack e unha friki. Bueno, non sei ben o que é iso, pero o rapaz, eu creo que cousa mala non me chamou. Ai, Dios mío, se dixo unha cousa mala e agora polo estou, porque eu ainda non consultei iso. Bueno, e di que vos fale do tempo. O tempo é unha liña así pa diante, que vai pa diante. Bueno, din os que falan da intuición, que a intuición salta moitas veces, é que, bueno, pero iso xa é por metafísicos. O caso é que nós vimos que vai pa diante, porque eu primeiro fui nena, despois fui moza, despois muller, e agora son unha velliña. E un día calquera non son nada, corazonciños, non somos nada. Non somos nada, filliños. Bueno, o caso é que nós chamámoslle a unha cousa días, e horas, e meses, e anos. E iso todo é por o consumismo este que hai. Claro, porque todo temos que producir. Temos o domingo só para descansar, e pois as vacacións solamente un mes. Isto é todo contos dos homes que marcamos así os nomes. Bueno, tamén llevamos séculos ou milenios. Pero os nosos antigos non tiñan eses nomes, porque peles o tempo era unha dimensión que iba así, como me foi a min, filliños, como foi a telaraña do tempo en min. Entón, eles, os nosos antigos, dicían, o tempo a nós tennos dúas partes, o tempo escuro e o tempo luminoso. Entón, eles, cando entraban na fase escura, os nosos celtas, os nosos druidas, os sabios da tribu, as meigas, e todas estas xentes que pensaban moito e que lle daban moito ao caletre, decían, e logo nesta zona oscura nós temos que nos retirar ás covas e poñernos a pensar, porque a noite pode co día, o ceo ponse moi escuro, entra a treboada, cai sobre nós, parece que a bóveda celeste. E eles eso tiñanlle moito medo, tanto medo lle tiñan, que empezaron a ter unha dimensión trascendental e tiveron que pensar en que houbera entidades que os protexían. E de aí ven toda esa reflexión. Os irlandeses, os escoceses, cando se marcharon para Estados Unidos, levaron todas estas ceremonias, todas estas tradicións. E por iso de aquí, eles chamaban o Samaín, e pasaron a chamar en Estados Unidos o Halloween, que é o que coñecemos hoxe tamén. Os rapaces hoxe poñen as súas camisetas cheas de osos e esqueletes, e poñen unha machada aquí, salíndolle todo o sangue por ali abaixo. Ai, Dios mío, hasta parece que asusta, pero que importa? Iso é unha tradición, e é un disfraz, como quen di. Pero tamén hai que meter para dentro, non solamente que se nos quita a camiseta, que a doblamos hasta o ano que ven, non. A morte vai día a día connosco. E é vos un tema moi interesante, porque se falamos da morte, valoramos máis a vida. Non pensedes que os rapaces non se lle ten que falar da morte. Claro que yo hai que falar, filliños, agora xa o din todos os expertos. Os neniños hai que dicir que a morte é como a vida. Morreu a boiña, pois morreu, corazón meu, marchou o corazón meu. Pero canto te quixo mentras estive aquí? E ti fuiches bo coa boiña mentras viviche? Que lle vas di a boiña? Ou solamente lle vas pedir os cartos o fin de semana? Ai, non, Dios non libre. O meu galciño non, o meu galciño carícheme moito, tamén me friki, pero a nos querenos moito, non me piden nunca carto. Porque os nenos tamén hai que establecer os límites e non deixalos coller da tearaña das cousas. Bueno, total, que para os celtas esta época escura, onde a noite pode co día, é unha época moi trascendental, na que temos que entrar na meditación e na trascendencia do que é o ser e o vivir. É vos unha época preciosa para reflexionar. E os que son poetas e filósofos, axúdachelle moito a escuridade. Non todos son traxedias, filliños. Ou que pensades vos? Canto máis amemos a morte, máis amamos a vida. Ai, Gaelciño, filliño, eu non sei se o fixen ben. Mira que se despois lle pon a nota a mestra por isto, é moi carga. Un rapaz que sempre leva matriculación, ai, Dios mío, queridinho, non lle quero fastidiar o expediente.
Bueno, un biquiño moi grande, galleciño fixencho ben, cariño meu. Di que son unha crack.